Un ano máis, e xa van 8, a Asociación Cultural Francisco Lorenzo Mariño volverá a poñer en valor a música tradicional cunha nova edición do Festival Sons de Aguiño. Un festival que organiza a Asociación Francisco Lorenzo Mariño dende o ano 2016 agás os anos da pandemia 2021 e 2022. Como todo o mundo conoce, este festival é un festival de canto e música tradicional. Será o sábado 21 de xuño no Conservatorio da Parroquia. Bailadela e Sete Linguas abrirán a programación cun espectáculo conxunto que dará paso ao grupo convidado Pans en Front. A xornada rematará cunha foliada aberta a que poderán sumarse todos os asistentes. As Sete Linguas e Bailadela van a facer unha actuación conxunta, como nos teñen acostumados noutros momentos do ano, unha actuación con un fondo, máis que unha actuación de música tradicional con un repertorio, será un espectáculo con un nexo común e con fío conductor, e a continuación dese espectáculo que abrirá ás 9 estes dous grupos, pois será a actuación de Pans en Front. Que nos acompañe todo o mundo a ver este Pans en Front, que é algo novedoso para nós, é ter ali unha pequena festa en que a xente se anime. Dende a asociación quixeron agradecer a colaboración das empresas patrocinadoras que apoian a programación anual da entidade encamiñada á recuperación e posta en valor da cultura e tradición da parroquia de Aguiño.